Hai uns días o petróglifo da Foxa Vella, situado na parroquia de Leiro, foi obxecto dun grave acto vandálico que provocou danos significativos nos seus gravados. Segundo informaron dende o Concello, o autor ou autores destes feitos rascaron cunha pedra a rocha na que se atopa este elemento patrimonial, deixando marcas visibles na superficie do xacemento. Segundo sinalou o alcalde Julián Bustelo, esta non é a primeira vez que, por desgraza, se producen este tipo de actos contra o patrimonio local. Xa no pasado se teñen registrado tamén feitos semellantes en outros elementos, particularmente o petroglifo dos Mouchos, tamén aquí en Rianxo, que fai uns anos fora obxecto tamén dunhas pintadas, unhas mans que estaban postas sobre as rochas e outro tipo de elementos, non? Hoxe, estes días atrás, o que vimos foi que alguén na rocha na que están eses gravados representados, pois marcou outro tipo de gravados, incluso letras e demais, con outra rocha ou con algún elemento punzante, non? Para deixar este rastro na rocha. O Concello xa puxo os feitos en coñecemento da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, advertindo de que o responsable podería enfrontarse a sancións de ata 150.000 euros, dado o alto nivel de protección do xacemento, o estar declarado ben de interese cultural. Os feitos, como é a nosa obrigación, puxeronse en coñecemento da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural, que deberá tomar as medidas oportunas que considere. En todo caso, a nós, feito eso, que nos corresponde unha vez máis, facer un chamamento nese sentido a respetar o que é o patrimonio de todos, e ademais uns elementos tan sensibles como son os petróglifos, non? Que este tipo de agresións ao final o que fan é erosionar ou contribuir a incrementar a erosión da rocha, dificultar que eses elementos que están ali gravados e que levan ali gravados miles de anos, poden perdurar outros miles de anos simplemente que por unha persoa, xa non digo por facer mal, que quizás tamén, pero simplemente por facer a gracia, deixou ali a súa impronta. Isto pode xerar que no futuro os restos se conserven peor, non?